Hola, sí, pronto, bueno, pronto, bueno, Venezuela, sí, coronavirus, sí, pronto, bueno, pandemia, sí, bueno, hola, escoitades ben na casa? Yuna, Xoan, escoitades ben? Antía, Zoe, Martina, Olivia, Tomás, Quino, Coral, Celtia, Nair, Luca, Marga, Bento, Nagore, Martiño, Xandri, Elsa... Bueno, en todas as monchas e monchos que estades na casa, espero que estedes escoitando ben. Temos aquí un público... Como estades? Guai, que te calla. Ben, xa. Corta. Ben, perfecto. Estou confinado na casa, estou quedando na casa como todo o mundo, como todas vos, espero, non fagades tonterías, que así acabamos con isto moito antes. Teño que facer unha confidencia, unha pequena confidencia. Non estou na miña casa, non. Como podes ver, está ali a piscina. Estou na casa de Pablo. Pablo Iglesias. De Pablo e Irene. Facendo a cuarentena. Pablo tiña un cadro do Che Guevara, pero cambiouno por un de Felipe González, fumando un puro. Teña unha rampa para Echenique. Tamén está por aquí Juan Carlos Monedero. Sai sempre á rúa. E vos non saiades, E por aquí tamén pasea Abascal. Co seu cabalo. Sabedes que come o cabalo de Abascal? Os restos de Franco. E tamén pasa por aquí Ortega Smith coa súa nai. A súa nai pasea ao can de Ortega Smith. Pero non é un can. Non. É Ortega Smith cun collar. Bueno, vou seguir. Ben, estou aquí nesta casa facendo cuarentena. Imos facer unha proba de enerxía positiva a ver como estamos na casa. Vou contar ata 3 e temos que facer un aplauso forte sonoro e temos que berrar como tolas e como tolas. Aos nenos e as nenas de menos de 1 metro e as nenas e os nenos de máis de 1 metro. A xente que está na casa e o público que temos hoxe aquí. 1, 2 e 3! Moi ben! Moi mal ese pai, esa nai, que non aplaudiron nen berraron nada. Imos repetilo por vos. Imos alá. 1, 2 e 3! Ben, moi ben! Iso espero. Voume poñer a miña roupa de payaso que teño aquí. Xa estou preparada. Antes de nada, voume presentar. Eu son Peter Pan, do país de nunca máis, de aquí, deste país. E bueno, eu son payaso, son malabarista, son globoflexista e son o novo conselleiro de Sanidade. Non. Conselleiro non. Pero visto, podería ser. Sí, podería ser calqueira, visto. E hoxe estou aquí para facer un especial de Peter Pan para ver na casa. Pandemia. Imos comezar co primeiro número. Un número de risco. Pero antes de pasar o número, deixo vos con un consello.